conquistar unha sociedade en auténtica igualdade que despois se plasma en todos os ámbitos, unha loita colectiva, e ao mesmo tempo que vemos avances notables como estes pois, no ámbito da creación e demais, sabemos que hai dinámicas sociais que mesmo manifestan certos retrocesos, non? Entón, creo que temos que comprometernos globalmente con afianzar os cambios positivos que se teñen logrado e seguir avanzando nos moitos que aínda quedan por conseguir. É importante o impulso da persoa que preside a institución, aínda que o conxunto pois é de todo o conxunto de académicos e académicas que deciden iso. Tamén eu teño que decir que creo que é moi importante que na academia neste momento hai mulleres feministas, porque quero decir que, a ver, pode haber mulleres, e é importante. A Real Academia Galega é a que ten máis proporción de mulleres de todas as academias que eu coñezo. Se pensamos na Academia Española, non digamos a francesa e tal, é que é un número, unha birria. Pero, ademais, mulleres feministas. Eu creo que se ten feito moito neste ámbito, non só en Galicia, senón globalmente de recuperación do canon feminino oculto e silenciado. Entón, quizáis a reparación total dende onde se fai é dende a lectura, e a lectura desprexuizada, non a lectura como, toca ler algo de muller, senón que realmente as autoras ocupen ese lugar que realmente lles corresponde.